Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? ¿Ven? Guay. Vamos a empezar Estudio Eladio na xornada de hoxe facendo desde a Muradana. O hotel-restaurante a Muradana en Muros é un referente, pero desde before, desde rancio a bolengo. O que pasa é que están sempre na vanguarda en tema culinario, en tema, bueno, a zoa chill na que estamos a gravar é o máximo. Cuídase todo o detalle. A verdade é que hoxe dispensáronos na Muradana unha cenita con pinto curado, cunhas fabulosas e impresionantes, iba a decir croquetas, pero no. Albóndigas. Albóndigas. En definitiva, cunha comida de primera a un precio sempre asequible que vos recomendo de xeito encarecido. Téndelo na páxina de Facebook Muradana o H Restaurante. Empezamos Estudio Eladio desde a Muradana. Quero empezar por que cajarme en Basilio directamente, porque este Atlético de Madrid, por moito que teña desafinada Champions no Wanda Metropolitano, tío, isto é unha ruína, isto é un solar. Ahora, o Bayern de Múnich quere vos trincar a Lucas. ¡Hasta luego, Lucas! O Thomas dixo que se quere ir, que non pinta nada, que non... Isto é medio chipi, hombre. Son chipis de todo, pero eu creo que quere marchar porque o Cholo exíxelle moito, fainos sudar, ainda que non marquen goles, ele quere que corran, que boten o sudor por a frente, que demostren o que van. Vamos, o Cholo é un tirano. É un tirano, é un luchador nato. Un luchador, pero botan a lingua fora, noutros equipos entrenan, levantanse as 11 da mañá, van entrenar as 11 e media. Van tomar o vermú e tal, pero o Cholo non, dille, que acabaste desde rozar a erva, ahora quitades o esterco, e a tarde corredes, Diz que os manda ir a restreba e todo. A restreba. E a botar solfato. Sí. Cavar, ripar. Ripar, arrendar, fresar e de todo. Oi. Quere xente luchadora. Nos 90 minutos que corra. Da mañan á noite. E o Griezmann non quiso ir para o Barcelona, que iba a vivir como un rei, porque no Barcelona todos son señoritos. No Barcelona, aí non traballa ninguén. Cando ficharon a Maradona, cambiaron os entrenamientos a mañan para tarde, para que Maradona pudera levantarse ás 3 da tarde e descosela. Iso non é un club, iso é unha casa de cultura. Estás falando dun país distinto. Ah, claro, Cataluña independiente, eso deberemos empezar por aí. Cando falamos de Cataluña non falamos do Atlético Madrid. Donde tel o lazo amarillo e a estelada? O Atlético Madrid é unha banda, foi sempre unha banda. Sí. E sigue sendo unha banda. Que importa que diga aquí Basilio de que o Atlético Madrid quer isto, que o outro exige, esterco? Non exige nada, hombre, sen un normal, un bobo. Quen? O Cholo ou o Simeone? Un normal. Vamos que... Ese é como da Panorama. Para facer así. Bueno, o da Panorama fai así, e máis fai moitas outras cousas. Porque o cantante da Panorama, aparte de ser un grandísimo cantante de canción ligera española, é un tío que lle dá un airiño de festa moi grande. Grandísimo cantante. Home, o cantante da Panorama xa terá as pedradas que el teña, que tamén nos temos as nosas. Ahora, é un bo cantante, para cantar unha de Camilo VI, el abuelo Víctor de Víctor Manuel, unha de Juan Bau. Pero non me digas que Lito que é un cantante. Ah, eu non falo de Lito, falo deste que é moi... Como lle chaman o tipo? Jorge, non? Jorge, sí, pero... Que é moi festeiro, non? Que lle dá un airiño de festa moi grande. O Calvo tiña que estar na cárcel. Ese home cantar aí, iso xa é un delito. Pero por Calvo ou por cantar mal? Porque canta mal, coño. Canta mal. Canta mal, canta malísimo. Entón, que fai na Panorama? Porque a Panorama é unha orquesta, unha banda, non é a banda de Pancho Villa como é o Atlético Madrid. A Panorama é unha banda de relumbrón. É unha banda porque lle dá ao público banda. Non é unha banda porque xa unha banda. A banda sin banda, con banda, con banda, ves que a banda, vas que te banda. Creo que necesitas hidratar. Non necesito máis hidratarme. Pero tío, quítalle o tello a botella, Johnny. Pero... Aquí o chef Pepe Senande dispensou-nos un viño, un Marieta, que eu recomendo volo encarecidamente. Aquí din que é medio cativo. ¡Cativo! Isto é maná. Non dixen que era medio cativo. Dixen que ti nunca o tomastes millor. Que é distinto. Ah, bueno. Casi fai a publicidade. Se eu te contar a todas as ambrosías que teño degustado, as plazas nas que teño toreado. Ti podes torear a moitas plazas, pero ti de viño non tens puta idea. De viño non tens puta idea, porque ti non és un home de viño. Xa non son aquel que o Faustino primeiro lle metía Coca-Cola, xa non son aquel. Xa eres un normaliño. Non, ahora non. Xa non son un normaliño, hombre, ahora son un catador. Se botas ao Faustino Coca-Cola. Eso era before. Ahora que lle botas, gaseosa. Non, ahora tomo viño, sou viño a bo, bebo viño solo, hombre, ahora xa teño padal, xa o criei, porque xa
Fun educando pero a lingua, entende? Pero non me cambies tema. No, íbamos, estábamos co tema da alcaldicie, dos procesos de alopecia galopante. Eu creo que é evidente, eu son carne de cañón, voume quedar calvo en cero coma. Non aguanta dúas legislaturas este pelo. Fíjate que entradas, porque de frente aínda se me ve, aínda que pareço medio personaje, pero de lado, tío, cando me poño de canto, que? Unhas entradas como ao mundo. Estou calvo en potencia para en 2 anos, 3 anos eu estou calvo. É a pregunta que todos nos estaremos a formular arestora, non? A pregunta dramática que hai que asumir con gallardía e con hombría. Cando vai a piscina xa de calvo, teño que levar forro igual ou xa podo non leválo? Leva isto, mira, vou xo enseñar. Unha coleta. Tío, un cantante de Skid Row. Levas isto, para a piscina. Joder, estás como Dios. Pero que eres, o Z Top. Bueno. Esto de mesarse os cabelos. Eu son como a Forto. Como a Forto, o cantante de Obús. Logo falaremos de Gran Hermano VIP cando dixemos a táctica futbolística. Pero preocupa-me o da calvicie, pero pensando en positivo, no momento que sufra ese proceso irreversible da alopecia galopante, vou a forrar moito en champú. Non falo banalmente porque gasto moito champú. Eu, por exemplo, teño champús totalmente estacionalizados. É dicir, no inverno sempre me meso os cabelos con champú Sunsilk. Muy bueno. Na primavera con raíces y puntas. Muy bueno, as puntas son moi buenas, as raíces son sei. No outono adoito usar champú Lanofil. Lanofil, sí. La que te pode cabellos suaves y brillantes, champú suavizante Lanofil. No bran, por suposto, sabrón do lagarto. E dicer que eu consumo, que me gasto parné e que deixo crematísticamente uns emolumentos altos no tema do champú. No momento que me quede calvo, pues morro a conto, non? Pois a min díxeme Basilio, xallamos, díxeme Basilio, ti lávate sempre con la toja. E xijo con la toja. Por que, Basilio? Será porque é unha isla, e como a isla está moi fluorescente, pois o pelo ao cabelo... Tamén te é un casino, non irás por aí en plan perdido, non? Porque ti és medio chipi. Non, sí, pero, bueno, por o que máis aclava é por os collares eses de cunchas que facía, entes? Estaban ali... Que venden ali da porta. É verdade. O sabrón de la toja. Bueno, son máis ben do heno de Pravia, que vos vou dicir. O aroma do meu fogar, non? O heno de Pravia. O musel de Legren, non? Que gran gel o musel de Legren. Que ben a resende, macho. E non o veneno ese que nos daban aí a nosos pais e a nosos avós. Aqueles aftershake que había. O Floyd, o Baron Dandy. Iso era veneno mortal, hombre. O Baron Dandy... Sempre se usaba nas peluquerías para afeitarte. Pois afeitarte, botaba un pouco de Floyd, o Baron Dandy. Pero o Baron Dandy sigue sendo unha colonia familiar. Viril, porque... Véndese ben, como o Nenuco. É como o Nenuco. Bueno, o Nenuco non é afrodisíaco. Ibas chegar a unha edad dentro de 4 ou 5 anos, que vas ter que tomar Nenuco. Tomar Nenuco con Coca-Cola. Como tomar? Será... Coño, poñereimo, pero non vou a tomar. Vas tomar Nenuco con Coca-Cola. Sí, non creo, non creo, eh. Pero vamos a ver, un tío camiña impronta, un tío camiña percha, vai a tirar unha nasa aí unha chavala e vai a resendendo a Nenuco. Pero ti non te has fijado aquí, compadre. É que me hundes na miseria, entende? Como vou ir cheirando a Nenuco? Terei que botar unha cousa brava, non? Brumel ou unha colonia así para hombres que dejan huella. Antonio Banderas, Diábolo é unha colonia. Diábolo poden adquirir no Gadis, no Mercadona, no Eroski, é unha colonia. Non hai que ir a... É da casa da Pitó. Sí, non hai problema con Diábolo. Ahora, dixo xo a ti que Antonio Banderas na puso na vida. Na vida, eh? Ou crees que Antonio Banderas puso o Diábolo que vale 3 euros con 14? Non, claro que non. Non, claro que non. Non do pollería? Non. Non, home, non. Eses tipos teñen que ter unha fragancia moi personal. Un home desa calidad vai poñer esa porquería encima. Podes, pobretón. Bueno, dixo-te unha cousa, ese tipo estuvo casado con Melanie Griffith non sei cantos anos. Eu teño toreado en bastante millores plazas, eh. Bueno, ele estuvo casado con toda a vida porque daquela lle convenía a ele para infiltrarse para medrar no choio, no ramo, para meterse en Hollywood e para as súas cousas. Unha vez que ele estuvo sentado dixo a tomar por culo. Vamos, estás insinuando que fiel foi fiel 3, 4, menos o jueves. Fiel había aquí unha familia, Manolo Fiel. Antonio Banderas, cunha casado cunha muller que podía ser súa nai e que por riba era máis alcohólica que suelen.
¿Crees que realmente pudo haber fidelidad en ese matrimonio o eso fue un cuento chino? La parábola alcohólica había que sacarla un poco. Sí, porque... sí. Era, bueno, está, a veces una, estaba un poco beoda. Una bebedora. No sabemos si era alcohólica, si no era alcohólica. Una bebedora, sí. Alcohol de 96 no bebía, sí, pero... Ahora... Melanie Griffith estuvo en un centro, pero no por adición a máquina de petaco, ¿eh? En un centro estuvieron muchos. Sí. Era pues, por alcohol. Bueno, pues él estuvo por lo alcoholismo. Otra vez. Hombre, ahí yo, parece que él que... Ese ex marido Don Johnson, igual. O de Miami Vice, Sonny Crockett. Parece que él que Antonio Banderas, que fixo como se fuera un poco a película de Dallas, do JR. Claro. Que lo mismo se castigaba a la cuñada de la hermana. Estás bébeda, suelen. Suelen también y daba yo un poco a las bodegas de Falcon Crest. Del Cabo de Gata hasta Finisterre, hay que ver la gente cómo está con JR. Realmente un tío como Antonio Banderas, tiene no sé un lugar... que se están tirando nasas todas las chavalas más guapas del lugar, casaría hasta así, pues no sé, no sé cómo decirlo, pero enterrando e hipotecando teu futuro con una veteranilla como a Melanie Griffith, tío, ¿tí farías eso? Antonio Banderas llegó allí, salió de Málaga de un curtijo, muerto de fame, el amo a los pais, vendían caballos, vendían burras, sí. Tenían que comer, y llegó allí, esa mujer dio la vida. Esa mujer doña fama. ¿Ves? Yo pensé que Almodóvar contribuirá un poco, que Antonio Banderas, antes de conocer a Melanie Griffith, ainda fixou seus pinitos en o cine español, en Átame, en Mujeres al borde de un ataque de nervios. Almodóvar también parece medio maricón. Bueno, en esos temas no vamos a entrar. Claro, ya estamos igual con cada uno que tenga sexualidad que tenga que tener. Nos no tenemos que meternos en eso y hay que respetar a todo el mundo como es. Ahora, o de Antonio Banderas, eu no creo. Eu creo que ese tío casouse por conveniencia y después anduvolle con otra mujer por despeito. Pero eso lo decido yo. Porque para mí, con aquel lamparón, hay que tener cojones. Bueno, canchadera. Ok. A tío. O sea, ahora ponnos un listón aquí a 2.14. Si tiras, Melanie si Griffith, oye. Si tiras, que fuera si después tiras, de las fiestas de San Pedro, ¿no? Inda que fuera después. Basilio, perdón. Si te miras, que vin. A la arriba de Montelobro. A la arriba de Montelobro. Otro gallo cantaría, amigo. Pero vamos, rodeado de maleza, con todos esos pinchos que teñen as toseiras. ¿Qué fuiste a hacer, tío, alto de Montelobro, manchillo? Fue a mirar los pozos, porque en Montelobro hay un furado que ves un pozo, ves un mar. E xo pouca xente foi ali. E claro, levas a unha chavala ali e embelesa. Non levas a unha chavala, tiro baixo, pois. Bueno, durísimo o comunicado. Pero bueno, eu aquí tiña na chuleta preguntar polo Barça e polo Atlético. Lojo, a caseta de Javira para ti é impresionante. Anda, a caseta que está lá no medio do monte é un picadero impresionante. Impresionante. Nunca te perturbou que te puderan sorprender, que algunha persoa allea chegara a ese lugar e vos sorprendera in situ? Non me importa. No, ti si querías chispeando, por aquí un pouquinho, aquí che bombeando. Te se contei un caso cando foi da Policía Nacional, da Policía de Coruña. Non che contei xa unha vez? Non sei. Non? Pois cheguei unha vez, eu viña de Coruña, encontrei unha chavala de Muros, e díxeme, cando se me parou, me díxeme a nadie, oi, me llevas a Monte Alto? Eu leveina. Leveina a Monte Alto, e pois me díxe, ahora me podes llevar a Penamoa? Eu que coño sabía o que era Penamoa? Leveina a Penamoa. Pero en Monte Alto, a que se dedicou? Fixo alguna compra? Eu fui a Monte Alto, e ela parou en Monte Alto, e díxeme, me podes llevar a Penamoa? Eu levei na Penamoa. O sea, pero por que non foi directamente a Penamoa? Que tiña que facer en Monte Alto? Comprar algo? Tiña que comprar bragas, eu que sei. Sí, bueno, en Monte Alto, as bragas en nominación de orixe de Monte Alto son as bragas princesa de... Ele veina ali a Penamoa. Resulta que cando chego un coche por riba, para a policía, meteme así en metallador e digo, por que pasa aquí? Penamoa non hai ningún Corte Inglés, exactamente, pero eu, en mi puta vida, mira que foi un miles, millóns de veces a Coruña. E nunca me pasou caso, pero fun porque conocí a chavala, era de Muros, amiga miña, e ele veina. E meu tío ali caso, comece agora, salga del coche. Xa foi imposible adquirir grelos, rabizas ou nada, non? Claro, eu quedei sorprendido, que pasa? Usted sabe, quen é usted? Eu sei un cara de entidade e a documentación, e dime, usted sabe onde se metió? Eu vim entrar aquí esta chavala. Eu que sei. Ven facer unhas compras. Eu que sei. Ven comprar, Sus. Sí. Eu que coño sabía, eu que creo que caí por mí. Eu que sei.
Es que a misma. ¿Cómo creo? Eso sabes, ¿eh? Bueno, sí, pero como es cantilla, hasta chegar a Carballo no por ahí. Ah, vale. Puf, pues prove da chavala. Encima de non ter ahí comprado o que foi comprar. A chavala cuyo o bolso do coche, e o tío se apuntando a mí. A chavala non dixeron nada. E desde Penamó hasta Carballo irías... Abre o capó. Desde Penamó hasta Carballo foi cas ventanillas abertas ou fóstete... Coño, que se te giñastes por ti abaixo. Desde Penamó hasta Carballo... Non había espinos para mirar para atrás. Creo que o panda o día 6 que viña na llama. Era un panda. Era un panda. Que, e quedei... Era un olor que mareaba. Quedei a casa... Como a casa? A Carballo ou a casa? Porque en Carballo dixetes que parastes. Limpástete en Carballo. Parei ali enfrente do... En Bértoa. Min malo, cara. E un susto. Estamos con un pum. Se o pensa ahora, ainda o está vivindo. Ainda se esfurrica outra vez. Ainda se esfurrica. Es que nunca vi un tío que es así. Que a metralleta, cara a ti, eh. Que home, Eladio, ti tes pinta de moitas cousas, pero de Leonardo DiCaprio ou de Justin Bieber non tes. Ti tes pinta de chulo de algo, tes pinta de narcotraficante, tes pinta, machiño. Ou ti ves a un entrenador do Barcelona que pinta que tes ti. Ti tes pinta deso, é normal que che encañonen, compadre. Para máis en Penamoa. Que vas buscar ti a Penamoa? Pañales. Pero se eu non conocía aquel sitio. Claro, ademais... Dixima, rapaz, métete aquí, está aquí no centro médico, métete para arriba. Eu metime para arriba. Claro. Que sabía o que era. Ademais, viña de Monte Alto. Foi para Penamoa, despois queria, a chavala queria que a levara ao alto do monte. Non, a chavala, ali, a chavala abre o coche, marchouse. Hostia, a por xente me non vi. Que plantón che dou, meu. Foi solamente educación pola túa parte ou realmente querías ir a piel? A ela? Non, home. Educación. Non, educación. Se queria a piel se lleva a muro. Pois non puedo. Bueno... Está ben. Como estaba a economía nos 80, non? Ben, creo que a análise táctica foi exhaustiva. Creo que doutra volta Estudio Eladio cumplimentou todos eses propósitos polos cais vostedes e vostedas que queren aí saber de fútbol sin ter que darlle o peso a janar o colexo de adestradores. Por todo eso, vostedes seguen aí fieles a cita con Estudio Eladio. Pa semana, máis. E o millor hasta vai ser millor, Desde aquí, desde a Muradana, en Muros, sitio... Tremendo. Hasta luego, un abrazo.